son un árbore. Ai, que ledicia! Papá era un carballo que estaba triste, porque as súas amigas arderan un terrible incendio. Papá chorou. Era un carballo e que eran as súas sementes. Quen sabe que lle cae os carballos? Sementes. Un árbol. Pero a froita do carballo como se chama? Como se chama? Pelotas ou lan? Por aquel mesmo tempo unha bota que non gostaba da guerra fuxiu dos pés do soldado. Porque a guerra é... A guerra é? Meninos, a guerra é? O vento hizo a veta de terra. Un pasariño pousou unha pelota. Choveu e choveu e un árbore naceu que foi chamado Carballo con botas. Eu nunca tiro as botas, botolle terra, pouso velotas, nacen árbores que levo ao bosque a plantar e eu falo cas árboles, falaré comigo así. Hola, Carballo con botas! Bos días, Carballo con botas! Bos días, Carballo con botas! Benvido ao cole, Carballo con botas! Benvido ao cole, Carballo con botas! Hello, Aukin Boots! A mí se me decía Tania, me decía, estos chavales están muy liberados. ¿Por qué? Le pregunté, porque está cerca da praia, e non temos ese inglés, porque estamos detrás de moitas montañas e moitos encoros. Se non saberedes, bons días contra contas. Good morning, storyteller. Acento de Manchester, acento de Liverpool, porque de Manchester teñen os de Cañas.